Comigo e a miña muller. Que a miña muller non me deixaría ir porque non sei cociñar. E despois diría, pero que además xa yo dixen, que despois non habrá quen coma comigo. Pois a mellor ten que ter vostede os cursos de cociña. Por suposto, pero E non dirixir a só os homes encima. Pero danse conta, mira, de verdade, estamos falando sin actitude. Danse conta o machista que queda nun folleto, teño unha fotocopia para igual, dun concello, que o único curso onde se poden matricular os homes é o de informática. Solo, no único que poden matricularse homes tamén é no de informática, senón que sobren prazas. Danse conta, o único curso que se ve aquí que é non sexista, que é o da informática, é onde pon que é o único que se poden matricular homes. Iso é sexismo, é machismo, é un insulto para as mulleres e, sobre todo, un torpedo á línea de flotación da loita pola igualdade das mulleres. Mira, ainda lle podo aceptar que seña sexismo, pero que non lle podo aceptar que seña machismo. En tal caso sería feminismo. Bueno, digo eu, porque vai... No, porque é o único que poden ir os homes, é dicir, o que realmente lles podía ter un valor real na sociedade é o único que poden ir os homes.